todos e a todas. Grazas polo convite para mostrar-vos un poquinho o que facemos nós na nosa comunidade. Bueno, nós estamos na comarca do Valmiñor, no Concello do Mar, a 14 km de Portugal e 14 km de Vigo. Estamos 50-50 nese territorio, ben? Para chegar aquí os temos que levantarnos ás 7 da mañá. Eso sí, recomendo que bachen en esa estrada, que ten cada fochanga que mete medo, mi má. Ese tema despois no café analizámoslo, porque xa estamos niso, pero ainda nos vai custar algo. Pero buracos, mi má. Bueno, ben, as comunidades de monte se resisten por un sistema xurídico que é o propiedade comunal, ben, a propiedade que só existe aquí na Galiza, al noroeste de León, Asturias e León, de Zamora, perdón, e norte de Portugal. Figura que está recibida na Constitución portuguesa, pero aquí non, porque aquí o que non hai en Madrid pois non existe en ningún lado. E entonces é unha figura do século V, verdade? E non é ni pública ni privada, algo que lle choca moito aos cataláns cando vamos ali a falar, como coño vos tendes eso e nós non? Pois, porque vos tuvestes os visigodos e nós os suevos tomamos esa sorte, entonces temos este tipo de propiedade, ben? Nos gestionamos 330 hectáreas, delas 300 productivas, e somos 86 comuneiros e comuneiras que gestionamos todo ese territorio. Ben. E nós, cando chegamos á Comunidade de Monte no ano 2008, nos explicamos como é posible que un país tan escandalosamente rico como é Galiza a xente teña que emigrar, que toda a nosa riqueza se vai a ese buraco negro que temos aí no centro da península, e que non produce nada aquí en Madrid, e aquí que producimos, pois, non tiñamos a capacidade de que a nosa xente se quede aquí a traballar. Bueno, as comunidades de monte son unha ferramenta moi potente que temos neste país, aquí na Galiza, coa capacidade de crear postos de traballo, pero con unha política forestal en condicións e axeitada para o territorio, verdade? Non se pode vivir de costas ao monte, como se vivía na nosa comunidade, tendo un potencial como o que temos. Todas as cousas aí son escombreiras que fomos eliminando do noso territorio, porque simplemente a xente agardar medrar a madeira, cortala e listo, nada máis. E despois facer solucións e corresponde facer os concellos, que son as de obras públicas e demais, que pensa cobran impostos e taxas, e non as comunidades de montes. E se os concellos pois, non están capacitados, pois que se vayan para casa, que hai moita xente en lista de espera. Ben? Entón, é fundamental concienciar a xente deste país que temos unha gran ferramenta que ponda en funcionamento pois se pode crear moitos postos de traballo. Hai 3.000 comunidades de montes aquí na Galiza. Para que vos fagades unha idea, nós temos 3 traballadores contratados con 330 hectáreas. Hai comunidades de montes que teñen moita máis hectáreas e teñen moito máis traballadores. Tamén ten 40 traballadores, por exemplo. Ben, 3 traballadores por 3.000 son 9.000 traballadores. A empresa máis grande deste país é Citroën e non ten esa cantidad de traballadores. Sin embargo, Citroën se leva moita máis subvencións, moita máis axudas das que nos podemos levar nós, verdade? Ben, cando chavamos tiñamos 3 problemas fundamentais. O abandono que viste de escombreiras. Outro, especies invasores. Temos un gran problema no noso territorio, a acacia, unha especie australiana moi difícil de eliminar, moito máis difícil de eliminar que o eucalipto pode eliminar, a acacia non. Un monte totalmente desordenado, por eso de vivir de costas ao monte sin prestar atención. É preciso ter un monte ordenado. De feito, nós cando chegamos no 2008, a nosa comunidade de montes creouse no ano 84, non tiña plan de ordenación. Cando quixemos facer a primeira corta, a xunta dixéndonos que non podíamos facela porque non tiñamos ese documento. Tuvemos que facer un plan anual. Ben. Bueno, pois tendo estas dificultades hai que buscar as solucións para elas, incluso reconvertilas en oportunidades, verdade? Primeiro, sacar todo o lixo que digamos no noso territorio. Ben, importante concienciar sobre todo aos cativos. Facemos moitas jornadas con cativos, plantacións educativas e demais. Nós apostamos por monte multifuncional dentro do principio. Multifuncional é que non só vamos a producir madeira, sino que queremos ter espacios para a cultura, para o lecer, para a educación, e iredes vendo que realmente conseguimos ter ese monte multifuncional. Negro sobre branco está moi bonito polo, pero aplicalo é outra historia, é máis complicado, verdade? Entonces, concienciar aos cativos é importante, ben?
sobre todo para ter un monte en condicións, verdade? Entonces, hai que eliminar as especies invasoras. Inicialmente, pois, non tiñamos moitos recursos e moita capacidade e tampouco hai moita alternativa, e utilizamos produtos químicos para eliminar a acacia, ben, algo que non recomendo, pero se non é inevitable, pois hai que facelo e punto, verdade? Fixamos un convenio con a Universidade de Vigo, da Facultade de Biología, para a eliminación da acacia, e a única solución que toparon é o descascado, pero cando ti descascas a acacia sementou miles e miles de sementes que poden ser inertes, pois, tranquilamente, 60, 100 anos, e ao cabo de anos, pois, poden sair, verdade? Entón, si, seca árbore, pero o problema sigue lo tendo no territorio, verdade? E despois, ordenar o monte, fundamental para, bueno, para unha mellor xestión do monte, para acadar máis ingresos, ben, e sobre todo para evitar tamén incendios. Un monte ordenado, pois, se facilita todo eso. Entonces, como ordenamos o monte? Pois, moi sinxelo, primeiro elaborar o documento, primeiro o plan de ordenación que tivemos foi no ano 2011, o segundo no ano 2021, e temos moita colaboración da veciñanza, é importante en toda a xestión do monte a colaboración veciñal. Entón, nós o que facemos é, queremos limpar unha zona do monte, pois mira, tes aquela zona e podes ir a buscar leña para o inverno, ou senón, nós tamén ya servimos por un módico precio e pomos un tanto de leña na casa. Entón vamos sacando especies como eucalipto que non nos interesa en determinadas zonas, vamos sacando e deixando outras especies como pode ser o piñeiro, de acordo? Esa nos tamén nos permite crear postos de traballo vía axudas de subvencións, con subvención de silvicultura, subvención de incendios, se nos permite, pois, facer esta limpeza e crear postos de traballo e así conseguir, pois, un monte máis ordenado, que é moito máis fácil de xestionar, ben? E te aforras moitos custes a hora de limpar e demais, ben? Os nosos principales ingresos son pola venta de madeira de pino e eucalipto, maiormente eucalipto, pero o eucalipto é unha especie moi pouco productiva, económicamente moi pouco productiva. Non lo venden todos os días na televisión como que é a nosa salvación, pero non é certo, ben? Entón, nós apostamos por outro tipo de especies, como pode ser o castiñeiro, o carballo, freixo, sobreira, cerdeira, ben? Temos plantación de todo ese tipo para no futuro, pois, ter madeiras de calidade que teñen un maior valor engadido, unha maior fonte de ingresos e, evidentemente, non depender todo de eucalipto. Nós estamos vendendo ahora castiñeiro, a primeira vez que vendemos castiñeiro na nosa vida, e supoño que non habrá moita madeira de castiñeiro, e supoño que non habrá moitas comunidades que o fagan, e non están pagando 80 euros a tonelada, ben? Castiñeiro de 13 anos, non hai que esperar 20 anos, nin 80 anos como nos contan. De 13 anos estamos vendendo castiñeiro que se vai para Murcia, para facer discotecas, e, sí, para os teitos e discotecas de verán. Aí hai moita pasta e poden pagala. Ben, o sea que hai madeiras que teñen moito máis rendimento económico que o eucalipto, por exemplo, está a 25 euros a tonelada. Ben, é unha auténtica miseria. Este ano quixemos facer unha entresaca de eucalipto, nos daban 18 euros e dixemos, non, mira, deixa estar aí, xa quedará por os veciños, porque con eso non se pode aceptar a chantaxe que nos está facendo a empresa ENCE, que ten prácticamente un monopolio neste país, entonces pon os precios que quere. Ese non pode ser, e o que hai que intentar é reducir esas masas de eucalipto e apostar por outro tipo de madeiras. Pero, bueno, xa que temos a madeira, temos que cuidala, é unha fonte de ingresos, pouco ou grande, é unha fonte de ingresos. Entonces, nós o que facemos en todo o noso territorio, camiños, perímetros dos nosos montes, en zonas lindeiras con zonas urbanas, en todas temos faixas antiincendios, faixas verdes, que ao mesmo tempo que fan de cortalumes, aproveitamos para a venda de madeira, para ter madeira de futuro para vender, verdade? É o caso destes castiñeiros que temos aí plantados. E tamén para combatir o tema dos incendios, agora recentemente pois metemos vacas cachenas no noso monte que son auténticas desbrozadoras, Se tendes fincas, vos a recomendo, limpan, pero vamos. E sobre todo que nos respetan bastante as árboles, cousa que se metemos as cabras, esas liquidan todo, esas non perdonan. Entonces apostamos por las vacas por ese motivo, para compaxinar produción de madeira con limpeza, ben? E como vos dicía antes, é importante a colaboración da veciñanza.
sin eles é difícil que se poida manter un monte sin incendios, un monte limpo e demais. Nós temos brigadas de voluntarios, os veciños van voluntariamente ao monte a pasear, e con eso que conseguimos é que nos dá un chaleco para que estén identificados. E con eso conseguimos disuadir aos pirómanos que queren ir a prender lume ou que queren tirar lixo no monte, pois de que se o pensen dúas veces, porque lle poden pillar a matrícula e lle poden ter unha chamada pois da Garda Civil. Non van a entrar en conflito en ningún momento con nadie sospeitoso, simplemente van coller datos e despois os transmitimos pois ás autoridades pertinentes. Nós temos 9 balsas para extinción de incendios, 9 balsas para motobombas e unha para helicópteros, para ese negocio que está montado que é a extinción. Nós apostamos pola prevención, se a administración autonómica apostase máis pola prevención e non tanto pola extinción, unha hora de helicóptero son 6.000 euros. Todos os cartiños que se gastan en extinción, se dedicaran a prevención, se crearían moitos postos de traballo neste país, pero moitos. Ben. Como os dicía antes, Galicia é un país escandalosamente rico en recursos naturais, pero non só recursos naturais. Temos un mogollón de patrimonio nos nosos montes que só quixeran os cataláns, estarían facendo cartos con marea se liberan eles. Tanto envidia que lle temos os cataláns ou nos fan que lle teñamos, e eles son uns auténticos vendedores. E nós temos un mogollón de patrimonio que eles non teñen e non somos capaces de vender. Temos mámoas, castros, petróglifos, igrexas romanas, pontes, Pontillón, a de Dios. Aquí seguro que tamén tedes, non coñezo, pero vamos, non fai falta... Pois chove, non te podo levar de paseo, bueno, senón finarías. Hai paraguas, Bueno, tamén é certo. Bueno, pois nós temos aí mogollón de patrimonio, entón temos dúas rutas de senderismo, porque por dous motivos. Primeiro, para mostrar o noso patrimonio, unha delas, e segundo, a non nos interesa moito humanizar o monte, que a xente ande polo monte. Entón, tendo ruta de senderismo, estás convidando a xente a que pasee polo monte, e o que dicía antes, pois evitas que pirómanos e malfeitores vayan a tirar lixo ao monte, non? Ben, patrimonio sobre aquí tendemos máis que nós incluso. Ben, e despois apostamos por outro tipo de producións. Ben, como os decía, nós queremos crear postos de traballo, pero claro, esperar por eucalipto, por o piñeiro son 20 anos que tens que esperar por un ou 30 e pico polo outro. E nós non queremos eso, queremos ingresos anuais para poder crear postos de traballo. Ben, entón fixamos unha plantación de frutos do vermellos, ben, plantación de cogumelos, ou temos plantación de shiitake, que é un cogumelo asiático. Ben, e para que vos fagades unha idea deste cogumelo, nos dá un rendimento de 14 euros metro cadrado cada ano. E o eucalipto nos dá un rendimento de 1,13 euros metro cadrado. A diferencia é importante, que sí. Pero o eucalipto cada 20 anos, non cada ano. E o shiitake cada ano. O sea que precisaríamos 2.400 anos de venta de eucaliptos para ingresar o que ingresamos polo shiitake. Simplemente o eucalipto ten mercado e é moi fácil de vender. Veñen a buscar a casa e, ainda que cho paguen mal, é moi fácil de xestionar. O mercado do shiitake é moito máis pequeno, estamos comenzando, entonces require que a xente se conciencia de consumir produto local, a máis produto con beneficios sanitarios, saudables, e crease emprego na túa área, verdade? E produto kilómetro cero. Ben. Ben, nós temos todos estes produtos os transformamos e temos no mercado pois tanto frambuesa de arándano ou frambuesa marmelada de arándano, frambuesa ahora xa non temos, paté de shiitake, aparte de vender en fresco. E o que si facemos, pois se algún día queredes vir para a nosa tribu, para a nosa aldea, nós que facemos para abaratar custes, por exemplo, na plantación de arándanos, podedes ir a apañar todos os que queirades, e a mitad do que apañedes para vos e a mitad para nós. Aforramos custes uns e outros, porque non tens que pagar nada e nós aforramos en salarios. E todo isto podes pagar en euros ou nun proxecto que estamos a nivel galego, que é unha moeda social que se chama Sabia, que en tempos de crise na que estamos permanentemente e cada vez máis grandes, pois van facer moita falta, ben, cando empecen a escasear os recursos, vai ser unha saída para nosas economías para poder vivir dignamente. E algo que xa se empregou na Argentina e en Grecia en épocas de crise, verdade?
E logo apostamos por outros proxectos que estamos introducindo, como o da resina. Aquí colaborou o camarada Hugo e con nós tamén neste tema. Ben. E a resina, pois, bueno, ahora temos aí para ser unha empresa aquí galega, daqui do barco, non? Saguaza Pinaster, bueno, que ten intención de tirar aposta por este proxecto e, bueno, hai unhas condicións decentes para o tema da resina. Non se estou anteriormente con unha empresa portuguesa que primeiro era un precio, despois baixou era un 20 e despois baixou a 90 céntimos, era unha miseria eso. Hubo unha empresa que tuvo que pechar porque non podía asumir eso. Bueno, ahora hai unhas condicións decentes. E para vos falar desa idea, nos inicialmente vamos a resinar 4.000 piñeiros, cada 4.000 piñeiros para dar uns 3 kilos de resina de media, estamos falando de 12.000 kilos. Se vamos a un 60, pois, ou 2 euros, que estaría genial, pois estamos falando de, bueno, un bo posto de traballo, non? E según 4.000 piñeiros, e nós temos bastante máis de 4.000 piñeiros, e máis de 40.000 tamén os temos. Entonces, se isto realmente funciona, pois varios postos de traballo que podemos crear no noso territorio, verdade? Pero para todo isto hai que cuidar os montes, non se pode ir ao monte e tirar calquer trapallá que topes e tiralo aí, porque o que faz é, pois, estragar o monte, non? Isto fascinoume, cando me mandaxe esa presentación quedei fascinada. Ese foi que a glaciación quedou o barco atrás e non nos retiraran ainda daquela, pero bueno. Es lo que hai, a xente hai que concienciar o personal que hai que cuidar os montes, non se pode estas barrabasadas que temos, non? E despois facemos outro tipo de políticas, non, para mellorar a calidad de vida dos cidadáns, dos veciños. Temos unha casa de beneficencia, unha pequena casiña. Se algún comuneiro lle vai mal na vida, ten unha cousa, é moi probable que a todos nos vaya mal, ten moitas posibilidades. Pois temos unha casiña que a comunidade montelleira gratis durante unha temporada para que poidan refacer a súa vida e incorporarse de novo ao mercado laboral, a ter unha vida decente, non? Temos un centro social, espacios para os maiores, para que fagan a súa gimnasia. Ben, e despois, no noso caso, na Galiza, no rural, polo menos, autoxestionamos as nosas aguas, moitos de nós, no noso caso 100% dos veciños temos agua que ven dos nosos montes e por tanto o monte hai que cuidalo. Procuramos de estar aos olleiros das aguas, pois retirar toda especie invasora, caso de eucalipto que é moi agresiva. Un eucalipto consume 42.000 litros de agua por día, un hectárea de eucalipto, é moita agua de Nuestro Señor, e no verán pois non sobra agua e é preciso nesta zona pois erradicar o eucalipto. Para que vos fagades unha idea, nos, no plan de ordenación 2011 tiñamos 107 hectáreas de eucalipto. Cando rematemos este plan do 2021, que remata no 2031, acabaremos con 47 hectáreas de eucalipto. Ben? E se eses proxectos productivos que temos en marcha van funcionando, pois pensamos reducilo hasta exterminalo, se é posible, porque o aporte económico é moi baixo. O único que nos sirve é para dar leña para os veciños, é para o que vai servir, os precios que ten. E despois o que si facemos tamén, espazos que tiñan unha función e deixaron de tela, presas de regadío, por exemplo, ou xa non, desgraciadamente, onde eu vivo xa non se rega, entón dame unha segunda vida e os convertimos pois en zonas de baño, verdade? Zonas de baño que tamén sirven de presas para extinción de incendios, verdade? Ou outros espazos para a cultura, para a educación. Os montes galegos sempre foron fonte de ingresos para os nosos veciños e veciñas. Dali sacaban as pedras para casas, a madeira, plantaban cereais, iban buscar o estrume para o gando, pero chegou o franquismo e mandou parar. Isto me lo quedo yo, isto pasa todo para min, e vos buscarvos a vida. Entón, aquela xente que tiña un xeito de vida, unha forma de vida, moita dela tuvo que emigrar para as Américas, para Europa, e tuvo que empezar unha nova vida. E nos anos 80 estes montes volveron a recuperar, no noso caso no ano 84, e como agradecimento lle deixamos un espazo aos nosos veciños, os comuneiros e comuneiras, para que diguen un árbore a un ser querido, verdade? Entón, vai unha pedra e un árbore, nesa pedra figura a dedicación,
por unha cara e pola outra o nome común, o nome científico e a procedencia da árbore, e todo ese espazo pois adicámonos a proxectos educativos con escolares, e aí poden estar árbores de todo o planeta, árbores que non sexan invasoras, nos teñen que pedir permiso previamente para colocar a árbore, non? E a carón deso, un bosque autóctono, chamamos o Bosque da Lingua, que é un espazo para potenciar a nosa cultura, a nosa lingua, porque somos galegos, porque temos unha lingua e a cultura propia, se non seguimos, pois, eu que sei, casteláns ou calquera outra historia, verdade? Entonces queremos que, bueno, pois os nenos vayan aí, teñen unha zona de xogos, e teñen unhas balizas que con código QR, pois lle sale o que sei, o mellor Touriñán, pode ser, ou Federico Pérez, ou Mabel Rivera, e sale recitando un poema dun autor ou autora galega, verdade? Entón, é achegar a lingua aos máis cativos, non? E son espacios, pois, para dinamizar a nosa parroquia e demais, non? E un espacio, pois, no que temos un anfiteatro, unha bella canteira que recuperamos, un anfiteatro, e aí, pois, facemos actividades, pois, musicais, presentamos libros, facemos teatro, bueno, dinamizamos un poquinho, pois, a nosa vida cultural, e xa non tens que pagar por ir ao teatro, porque podes ter ali no teu monte, verdade? E no verán, pois, estás moi a gusto. E despois, o mesmo, unha presa que non se utiliza para regar, pois, fixamos un pequeno refugio de anfibios, e tamén o dedicamos a proxectos educativos. E é importante que os nenos coñezan o monte, que saiban que é o monte, e para que o valoren, non? Desgraciadamente, nos seus plans de estudos non figura o coñecemento do... teño unha asignatura que é o coñecemento do medio, o medio próximo non o coñecen o que existe en Estados Unidos, o río Mississippi, o río Nilo, todo eso por aí, pero non coñecen os ríos da zona, o monte da zona, eso non se coñece, e non se coñece o que é a figura das comunidades de montes, non? Eso debería introducirse no sistema educativo. E despois, na nosa afán de humanizar o monte, pois temos un observatorio de aves, un planisferia, se algún día queres fazer unha ruta nocturna con nós, pois podes vir a coñecer as estrelas, non? Aí puxamos un banco para namorar tamén, de paso que miras as estrelas, pois podes namorar da paisaxe, de outra persoa, ou de calquera outra historia, verdad? E por todas estas xestións, pois a ONU nos fixo un recoñecemento, estamos no registro ICA da ONU, dentro do ano 2019, e o ano pasado fomos finalistas do premio Elinor Ostrom, ben? E tamén o ano pasado, pois, a Universidade de Harvard nos fixo unha visita, fixo un estudo sobre a Comunidade de Montes, e este ano vai volver, debe venir que ir ben, e vai volver. Incluso a Xunta de Galiza comparte o noso modelo de xestión con outro tipo de asociacións, comunidades, e nos pon como exemplo, non? E, por suposto, un recoñecemento polo uso da nosa lingua na nosa xestión diaria, non? E nada, se nos queredes atopar, aí estamos, en redes sociais, aí nos podes topar e saber algo máis de nós, vale? Grazas. Moitísimas gracias.